Cerquiña. Sí. A verdade é que Beade é unha zona de moita. Sí, está todo rodeado. Dúas viñas que está toda chea de uvas. Tengo 3 viñas. 3 viñas. Aquí o que máis ou que menos eu non teño viña. Pois eu creo que aquí todos teñen En viña. na miña cidade non hai moito Eu viño. teño 2, pero son dunhas personas. Pero eu teño 5 viñas. Eu teño 50.000. Oi, 50.000 non existe, que non? A ver, que nos conta algún refrán ou alguna canción sobre a vendimia ou sobre esas uvas ou sobre... Quen sabe unha canción? A ver quen sabe. Non sei. Jonathan sabía unha. Jonathan, ti Jonathan, ti non sabías unha canción de vendimia? A ver, Jonathan, Sí. sí que sabías. Non la grabaste en el... la Pero cinta? non me acuerdo. Xa non te acordas? como era. O viño vai no jeitín. Como era? Quen te ensinou? Miña abuela. Sí, e como era? O viño vai Cabaza. na cabaza. E as... Os antigos aperos de... Os antigos ¡Hala, mira! aperos que antes cavábase todo así, e agora é as cavadoras e por aí, pero antes con esto, co sacho e a ixada. Para usar isto había que ter moita forza, Mario, Mario, ti tiras forza. verdad que te sentaba máis para ir a cavar? Sí. Yo sí. Tienes moita forza para usar iso. Yeah. Hai que ter moita forza que pesan moito, Pesan moito, Pues a mí no me pesa nada. Pero Pesa, pesa. pesa mucho, Pesa mucho. Collo eu. Mira, ven aquí a ver se ti sabes de que está feito. De que está feito, sí. Madeira. E o de abaixo tamén é madeira? No, Que é o de abaixo? metal. A ver se podes ti. Cóllelo, súbelo ti. O angazo tamén. E como se fai con a capeta? Como se cava a capeta? Como faz, capeta? Das así golpes. No sei. Como faz? Tras, tras, tras. Tras, tras, tras. Tras, tras, tras. Hay que hacer así. ¡Bum! Levantar la tierra, Pero pesa mucho, Profe, a mí no me pesa nada. No te pesa nada porque coméis muy bien ahora y tenéis mucha fuerza. En breve xa empeza o tempo de cavar. Antes do verán. Raspar ya. Ahora hai que raspar ya. Cada vez menos tamén. Os herbicidas viñeron a sustituir moito isto, Home, eso sí. porque Gracias. queiman a erva e, bueno, Ahora por desgracia se herbicidas, pero... No, hubo que tiña o tema de todo da vendima e que participaban todos, e que traballaran noutra cousa. sí, eso é A época da vendima... Eso ainda é o que se está mantendo ainda. Y eso no se mantiene. Si, manténse, si. Na Xúntase vendima toda a aparece todo o familia. mundo, Venga, os amigos, realmente polo día andas todo o día traballando. familiares. Pero logo á tarde, pois, pegaste un baño e toda esa Pues felicidade básicamente, que dá. che contan E vas antes. indo dunha casa a outra, ao mellor primeiro andamos pa un, despois o outro fai a vendima noutras datas e tomamos todos pa Sí, outro. que seguides axudando. Sí, eso ainda se sigue mantendo. Aparte, como non é un traballo moi especializado, que pode facer calquera, que suelen é apuntarse estes amigos que nunca vendimaron. Claro, que les fai E ilusión. fai ilusión, vienen a vendima. De antes. Vos, a peta pequena. Oh, mira esa que pequeniña. Este é a peta, a ixada, o sacho, o angazo. No, e por estas zonas os pequenos a partir desta época era moi típico coller a merenda na casa e ir ás viñas onde andaban teus pais e que andaban a enramar ou a, pues, a quitar folla ou a sulfatar e ir dar unha mao. E logo pois, no brao, en setembro, suele ser unha semana que pues, moitos xa non iban ao cole porque non estaba empezando o cole, pois ese día sempre se colle algún día para ir a vendimia, claro. Nesta zona é moi típico que ou collas as vacacións ou pidas días Para porque a axudar. vendima é xusto naquelas datas en las que facer todas as Cal sabes, a ver. Xa se te olvidou, entón. Non sabíamos a da Unha araña. como era da vendima vendimadora. Aquela da vendima vendimadora na vendima do meu pai.
Vendima, vendima, dora na vendima do meu pai. O viño vai na cabaza e o cipiño vai o pan. Non sabíamos, cantamos las veces, Sí, esa... E a xente aturuxaba. Unhas viñas a outras, saúdaste. Unha aturuxas, ai, Maruxa, nos acabamos, onde ides? Refiérome que hoxe en día que xa apenas ves, como o traballo mecanizouse, apenas hai xente nas viñas e a xente vai máis á presa. Na época da vendima síguense vendo moita xente polas viñas, como coincide que atas que facerles as ratas. Entón, é o típico, saudarte dunha viña a outra, xa vades, xa vimos, xa fomos, vades para lá, vimos, non? Xa vos queda pouco, bueno, é un momento de moito axetreo, de que hai moita xente nas casas, de que polos camiños vas atopando moita xente, que hoxe no rural apenas... Home, aquí notouse un montón. Sí, notase moitísimo, notase. Está todo el silencio, esa época es tremenda. Que participan desde todas as idades, desde os máis pequenos, os máis cativos aos máis maiores, todo o mundo da casa saíse a axudar, porque logo hai todos os traballos que están relacionados coa viña que están máis especializados. Refírome, a Rodriga suelen ser homes, a poda estás incorporando a muller, pero casi son todo homes, no sulfato vai a medias, suelen ser as mulleres as que carrexan, nas olas, e os homes os que o dan. Despois, bueno, cavar tamén xa son homes, pero logo a época da vendima non. Para todos. As arañas tamén teñen dereitos. Oh, mata de Está